Bo día, hoxe estamos na web de Galejobs falando con Álvaro Cela, que é o noso docente de varios cursos que temos de recursos humanos en Galejobs. O primeiro deles é competencias, valores e descripción de postos de traballo. Despois tamén vai levar o tema de avaliación do desempeño e en terceiro lugar vai impartir o curso de plan de formación. Bo día, Álvaro. Contanos un poquinho antes de nada quen é Álvaro Cela. Bueno, pues son Álvaro Cela del Río. Levo máis de 20 anos dedicado á xestión de recursos humanos e a asesoramento de relacións laborais. E asmo que estes cursos, bueno, pues salientan non somente porque señan de interese, senón porque veñen a cubrir unha eiva que teñen moitísimas das empresas. Que quere dicir isto? Que moitas empresas levan dedicándose á xestión de recursos humanos somente en termos de relacións laborais. Estamos a dedicarnos a poñer as persoas no cerne do que queremos facer no medio. E para iso, pues, cumpre aplicar políticas de recursos humanos en termos de desenvolvemento de persoas. E iso levanos a poñer as persoas no medio, a coñecelas, a evalualas, a formalas, a facer unha escolma de persoal para incluirlas nesta empresa de xeito máis axeitado, a empregar técnicas e metodoloxías como a xestión por competencias, a ir alén do coñecemento da xestión de persoas. E co gallo diso fanse estes cursos, unir as persoas, fornecelas, as persoas que dedicanse á xestión de recursos humanos, de técnicas e coñecemento que lles permitan mellorar a súa xestión. Esta fin de semana temos o primeiro curso do que estamos a falar, que sería o de competencias, valores e descripción de postos de traballo. Gustaríanos que nos contaras un pouquiño para a xente que nos escoite e que non teña moito coñecemento de exactamente de que estás a falar neste curso, non? Que son as competencias, que implica a descripción de postos de traballo e que lles pode aportar a unha empresa? Pois, mira, basilarmente, para explicar de xeito sinxelo o que son as competencias, é basearnos no traballo coas persoas en termos de como fan o seu traballo. As competencias é o que diferencia a un bo traballador dun traballador menos bo. As competencias son o que diferencia facer as cousas o chougo de calquera maneira de facerlas axeitadamente. As competencias é o que diferencia o xeito, que é un termo moi galego, que non é doado de traducir esa castelán, pero que sí que ese conxunto de competencias de adelenza, dese xeito de facer os cursos é o que marca a diferencia entre unha cousa e outra. É dicir, ter xeito no traballo é posuir unhas competencias. Determinadas competencias acaídas para cada seu posto de traballo, para cada súa empresa, para cada seu sector, e mesmo para cada intre no ciclo de vida das empresas e para cada seu posto. Se falamos de postos, o posto é onde a persoa vencellase coa empresa, co proxecto, o que se quere facer. Isto quere dicir que o que ven sendo a agrícola onde xúntase vencellase o traballador con proxecto empresarial é o posto. Iso quere dicir que o posto tamén é unha ferramenta importante de xestión das persoas, porque as persoas o que fan é posuir un posto e desenvolver tarefas e asumir responsabilidades nese posto. O que quere dicir que habemos de crear o encaixe para as persoas da organización en termos de postos de traballo. E quere dicir que non somente xestionamos persoas, senón que a semana e a maiores xestionamos postos de traballo. O xestionar postos de traballo xestionamos as persoas dende esa perspectiva. Todo o que queramos facer en termos de recursos humanos, formación, plans de carreira, sucesións, escolmas de persoal, retribución, tudo o que pensemos en termos de recursos humanos está baseado no posto. Traballamos cos postos. Outra cousa é que todo o que fagamos para esos postos este pensado para as persoas que ocupan eses postos. Pero a ferramenta, o que habemos de empregar para que sirvan de esteo para esa xestión de recursos humanos, ese esteo é o posto de traballo. Que é o máis importante que van sacar os alumnos deste curso? Na formación, en
leva ao plantexamento de somente sei que non sei ren. Eso quere dicir que unha primeira fase, un primeiro chanzo en todo isto é coñecer que hai cousas que non coñecemos. E baseados nesas cousas que non coñecemos, desenvolver o debezo de coñecer e de aplicar cousas novas. Mentre non sabes que se está a facer fora ou que se fai en outras empresas, non sabes o que podías facer na túa. O primeiro objetivo destes cursos é ese, saber que se está a facer. Segundo, saber o que se está a facer, ben aprender a facer o que se está a facer en outras empresas, que cousas se está a facer ali, e ese ven sendo o segundo objetivo do curso. Coñecer técnicas e metodoloxías entre das moitas que hai, porque non se poden abranxer todas, se poden coñecer as que hai, mas non habemos tempo de aprenderlas todas, pero sí aprender, no caso, por exemplo, da descripción e valoración de postos de traballo, algunas das técnicas máis recoñecidas ou máis comuns. Pasando ao seguinte curso, o curso de avaliación do desempeño, gustaríanos falar sobre todo, facemos un pouco esta introducción, non, para a xente que non coñece exactamente en que consiste, entón se podes explicar brevemente en que consiste e que lles pode aportar ás súas empresas. Ben, a avaliación do desempeño é outra das ferramentas de xestións máis fortes que teño un departamento de recursos humanos. Por desgraza, ven sendo tamén unha das grandes eivas das empresas españolas, porque sonche moitas as empresas que non fan casi ninguna de avaliación do desempeño. A competitividade, entre outros termos, que tanto estamos a falar, basearíase sempre nunha avaliación do desempeño. O cal, se non facemos avaliación do desempeño, non imos ser competitivos. A avaliación do desempeño, neste curso, o que queremos plantexar é unha visión máis de acotío, máis moderna, da que xeralmente se ten e que vai para alén da mera dirección por obxectivos. Por qué? Porque habemos de falar de que hai algo máis que obxectivos, falamos máis ben de obxectivos e de competencias. E tamén habemos de introducir outro concepto que vai por veces vencellado ás competencias ou non, que é o de valores. Entón, esa xestión, esa avaliación dos objetivos, o de que chamaremos Key Results, tamén constitúen un sistema de avaliación que ten en conta tanto como é o que se fai, como que é o que se acaba, que son os objetivos tradicionais. Entón, o que abrimos é a visión nun feixe máis amplo de visión de evaluación do desempeño, no cal vencellamos tanto a avaliación do canto se obtén con o como se fai. Tamén mesmo en termos de que se fai, porque outras das posibilidades de avaliación das que esquecen moitísimo os sistemas é avaliar termos como mesmo o liderado das persoas ou os plantexamentos de potencial que teñen as persoas. Cales son os pasos básicos desa avaliación e quen ten que participar? Ten que participar toda a empresa, soamente cousa dos dirixentes? Explícanos un pouquiño. Pois unha das grandes eivas que constitúe un trambilico serio para a avaliación do desempeño nas empresas é que non hai unha interiorización, unha perspectiva, un plantexamento serio das empresas cara á avaliación do desempeño. Tense a ver pois, como unha cousa máis dos de recursos humanos, ou mesmo, digo eu, que o que plantexan é como a idea de que iso non é unha cuestión do negocio, cando é vacilar para o desenvolvemento do negocio, o fin dos resultados. Claro, isto que efecto ten
leva tamén directamente a que ou non se fagan avaliacións nas empresas, como xa dixemos, ou que se fagan somentes a determinados niveis ou en determinados departamentos, e que moitas veces, aínda que se faga, co tempo esmorece, porque non se xestiona a caída, non verse como unha carga e non se ve como algo que contribúe aos resultados de negocio. Como é que isto? Bueno, moitas veces non é que porque isto non depende dos departamentos de recursos humanos, isto depende da visión. Se a alta dirección das empresas non é quen de decatarse como impacta isto nos resultados, difícilmente poden darlle o pulo e a chera que completar a avaliación do desempeño das empresas. Estamos a perder unha ferramenta moi importante porque non hai visión. A verdade é que estes cursos, esta formación, non é somente unha formación na que deberían concorrer os directivos ou os técnicos de recursos humanos. Habría que tamén facer unha formación de sensibilización para moitos directores xenerales e moitos conselleiros delegados que ignoran os beneficios das políticas de recursos humanos. Todas as empresas que agora están a superar a crisis e todas as empresas agora que son competitivas en termos de negocio son porque as persoas que posúen dentro da organización son competitivas. E iso quere dicir que traballase o talento desas persoas, e iso quere dicir que, entre outras cosas, avalíase o desempeño desas persoas. En base ao que nos estás a comentar, quen crees entón que é máis interesante que acuda a este curso? Pois estes cursos, a verdade é que van dirixidos mesmo para directores xerales ou directores xerentes, como para directores de recursos humanos, como para técnicos de recursos humanos. Por que coido que é isto así? Pois coido que é así porque o que dicíamos antes de socrático de saber que non sei, vale? É para abrir mentes, é para criar novas visións, é para permitir que as empresas dean ese chimpo cara adiante que vai nas levales das meras relacións laborais cara a xestión de persoas. As relacións laborais son ou basear a xestión de recursos humanos en termos de relacións laborais e vivir no século XIX, non xa no XX. Porque é afrontar os problemas tradicionais do século XIX en termos de relacións laborais, que son as cousas do século XX, pero no século XXI estamos a falar de outras cosas, estamos a falar de persoas. Seguimos a xestionar dende a empresa en termos do século XIX e século XX, non estamos no século XXI, e iso é un eido que compre a visión xeral da empresa, non somente ao Departamento de Recursos Humanos, pero tamén as persoas que están a dirixir a empresa, que claramente está adicado ás persoas de recursos humanos. Pero moitas veces as persoas de recursos humanos, cando chegan nas empresas, atópanse con moitísimos trambilicos para poderes poñer en práctica novas políticas de recursos humanos, porque os outros interlocutores cos que teñen que tratar a implementación destes coñecementos non teñen a mesma visión que teñen os profesionais de recursos humanos, non ven o futuro e mesmo o presente como ven os responsables de recursos humanos. Enlazando o que comentas deste presente e futuro tanto do persoal como da empresa, chegamos á parte do curso de plan de formación, que creo que ten moitísimo que ver con ese futuro do persoal e mesmo da empresa, non? Para que evaluamos? Pois evaluamos para desenvolver persoas, entre outras cousas e tamén para adoptar decisións perbo desas persoas, pois para poñelas nun novo posto, para telas en conta nunha promoción. Tamén, moi importante, se o que facemos é traballar no desenvolvemento das persoas, porque estamos a falar dunha palanca evidente que é a formación das persoas. Formación en termos de coñecementos, formación en termos de ocupaciones, formación
en termos de e-learning, de learning by doing, de moitísimas castes de xestión da formación, mas sempre en termos de formación. Isto quere dicir que os resultados da avaliación e a forma de mellorar as evaluacións que teñen as persoas fornecendo as persoas da formación a caída para que esa avaliación mellore, e non somente eso, senón que con esa formación, esa aprendizaxe muden tamén os resultados non somente das persoas, senón os resultados das empresas. Crees que é habitual que empresarios e empresarias aposten pola formación do seu persoal ou ven este tema como con medo, non? De formalos e que marchen, que é a típica cousa que se poden dicir? A ver, eso está vencellado directamente pola idea da xestión de recursos humanos que faz. Se sometes a políticas de formación e non hai outras políticas de recursos humanos, pois sí que podes ter unos índices de rotación moi altos e podes ter unha retención e máis unha atracción de talento moi baixa. Por qué? Porque todo en termos de recursos humanos está vencellado. O que compre facer é unha xestión integrada de recursos humanos, porque a formación, a xestión por competencias, a escolma de persoal, a avaliación do desempeño, a remuneración, etcétera, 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 están todas vencidas umas con outras. Umas dependen de outras, e mesmo dependendo de como señan as que tes e dependendo de se estean ou non vencelladas, a túa retención de talento, a túa atracción de talento vai ser maior ou minor, vai ser boa ou vai ser má. E iso depende tamén que ti teñas unha xestión de recursos humanos ou non teñas máis que unha xestión de relacións laborais. Esa voltamos sempre a falar do mesmo, vale? Dos alicerces que estea baseado ao teu modelo de xestión. A semana hai moitas empresas que, para elas a formación é unha cousa que hai que facer, case como unha obriga ou máis ben, mesmo desas como unha cousa pola que hai que pasar. Hai moitísimas empresas que teñen implementadas ou queren implementar certificacións de calidade e por iso teñen formación, porque é o único aspecto de xestión de recursos humanos que aparece nesas certificacións. Cumprido o trámite, pasou o día e pasou a romería. Entón, a cousa é moi clara. A visión da formación, o investimento en formación ten que ser iso, investimento, non un plantexamento de coste. A cousa está clara. Formar por formar ou adicar todo somente en formación sen pensar que está todo vencellado nun sentido máis amplo de xestión integrada de recursos humanos é un erro, unha visión moi curta do que é a formación, pero por desgracia é unha visión moi espallada nas empresas. Para rematar, simplemente gustaríanos que indiques pois o que ti consideras que son as principais claves dun bo plan de formación e que vas tocar tamén no curso de plan de formación. Bueno, pois eu asmo que compre que o albo de toda a formación seña verdadeiramente as necesidades formativas. Que quere isto dicir? Temos unha estrategia como empresa, ou habemos de ter unha estrategia como empresa, e para cumprir esa estrategia cumpre que haxa unha formación. Eso quere dicir que a formación que nos dedicamos ten que estar directamente vencellada con esa estrategia. E esa estrategia cúmprese co desempeño das persoas. Eso quere dicir tamén que a formación ten que estar vencellada ao desempeño das persoas. A formación é unha ferramenta estratégica, vale? Con outra das máis que teña a empresa a seu dispor. Mudar esa visión, achegámonos a ese paradigma diferente en termos de xestión de recursos humanos, neste caso da formación, nos recursos nas políticas de recursos humanos integradas, vai marcar a diferenza entre o éxito e a receita directamente para moitas empresas. Agora hai empresas que se sobreviviron a crise e probablemente como se sobreviviron a crise están na idea de que
pulmón financeiro ás persoas, ao futuro. E o futuro van a ser as persoas en termos de talento, non en termos de cantidade de persoas. E o talento non somente se posúe, o talento tamén se construe. Reter e atraer as persoas vai ser o objetivo das organizacións máis competitivas. E iso basease en investir nas persoas, e a formación é un xeito de investir nela. Pois moitísimas gracias, Álvaro, polo teu tempo. Vémonos nos cursos de Galejobs. Veña, grazas, Raika, logo. Un saúdo.